Que outros autores... un momento. Nese mesmo artigo tamén di que é unha mágoa que autores como vostede desistan de continuar o labor da creación literaria de calidade en galego. Se vostede, que é un dos grandes, o deixa, que farán autores menos coñecidos e menos galardoados escribir sobre a empanada de berberechos? Non, mira, eu entendo que cada escritor ou cada escritora realmente teñen a súa tarefa, e cada un ten unha tarefa particular, personal. Estou seguro que quen ten vocación e tamén ten cousas que dicir dentro de sí, entende que ten cousas que dicir e ten enerxía, pois a encontrar a maneira, o momento de escribir. O que acontece é que no meu caso a escritura non pode ser tampouco por encarga do teu país, que che digan é unha obriga para o teu país, para a túa sociedade, que escribas, non pode ser iso. A escritura é algo moi persoal, sai do íntimo, do personal, e non o podes facer por encarga, non o debes facer por encarga. Debe ser unha expresión dunha vocación, e dun estado de ánimo, e dunhas ganas, e dunha ilusión. Eu realmente, pódese decir, ten relación coa edade, ten relación coa experiencia, co vivido, ten relación con que cheguei a un momento en que vin que se me fixo complicado a vida, que estábaseme facendo cada vez máis complicada. Para vivir da escrita cada vez tiña que facer máis colaboracións en prensa, está habendo unha crise moi importante no mundo literario. Non sei como están as vendas de libros, pero que si é certo é que o libro de literatura, tal como eu entendo, o libro de literatura da que fago eu, cada vez está perdendo lectores, pero dun modo moi acelerado, e iso estáse notando tamén nos precios que pagan as editoriais por as novedades, por un libro novo. De modo que eu, para seguir sendo escritor profesional, a cada día máis tiña que escribir máis en prensa, e falar máis na radio, e xa era un camiño que non me estaba gustando a min. Cada vez tiña menos tempo para facer propiamente o que é a literatura, a creación. Iso por un lado. E logo, por outro lado, tamén é certo que fun vendo os límites da miña situación. Eu son un tipo de Santiago que quixo vivir na súa cidade, que escribe escritora en lingua galega, o cal quere dicir que xa hai moitos premios literarios de diñeiro que che poden solucionar, que che fan, non só que che dan diñeiro para vivir, sino ademais que fan que o teu libro chegue a moitos miles de lectores. Todas esas cousas, ao ser escritora en lingua galega, eu renuncio a elas. Por outro lado, o feito de vivir en Santiago, de ir pouco a Madrid e todo eso, fai que vayas ficando a un lado no que os círculos de coñecidos, de compadreo, e estas cousas funcionan naturalmente en todas as cousas. De modo que eu levo bastantes anos xa facendo un esforzo grande para vivir do libro, da literatura, digamos que levo facendo un sobreesforzo. Síntome canso e síntome tamén que perdín a ilusión. Eu a ilusión miña era... Eu sempre dixen de mí mesmo que eu non era un escritor galego. Eu son un galego, de nación e de cidadanía, por compromiso a Galiza é o meu destino. Agora ben, son escritor. Nunca me considerei distinto dos escritores que eu admirei, e que eran escritores que algúns están vivos, outros están mortos, e que escriben en distintos lugares, en distintos países, en distintas linguas. Eu considereime sempre un escritor como eses escritores que eu admiraba. Non me sentí un escritor, digamos, con apelido distinto. Entón, o que vexo é que as dificultades que eu teño por feito de, xa digo, de vivir nunha cidade pequena que non é como Madrid ou Barcelona, de viaxar pouco alá, de escribir en lingua galega e outras cousas que fixen, que me trouxeron por complicacións, pois unha serie de limitacións teño que me impiden, que me fan moi difícil seguir vivindo da literatura. Érame moi cansado e xa perdín a ilusión. De algún modo, síntome desilusionado.